De que isto non está sendo moi normal. Están os nosos ríos ao límite, aí o estamos vendo, toda esa auga chega ás nosas rías, está estragando o marisco. Xa onte lles contamos pois como nalgunhas confrarías están plantexando despidos e hoxe nos fixamos en como están nas depuradoras de marisco Rocío Padín, porque aí tamén están ao límite. Sí, efectivamente, as depuradoras están ao límite. O marisco galego, símbolo da nosa terra e motor económico de moitas familias, atopase agora contra as cordas. Os continuos paróns están a deixar mella no sector e a falta de materia prima está a por nunha situación moi comprometida as depuradoras como esta na que nos atopamos. Por iso quixemos vir onde a Cuca e onde a Rebeca. Moi bo día, como estades? Hola, bo día. Pois mal, estamos mal. En que punto se atopa agora a vosa depuradora? Pois agora estamos parados de todo, o sea, o 0%. O 100% da plantilla se atopa agora mesmo parada. Canto tempo ides a intentar aguantar así? Vamos a intentalo, pero non vamos a poder aguantar moito máis tempo. Porque estamos a falar dunhas perdas moi importantes. As perdas son millonarias, o sea, isto está sendo moi complicado. Fíxense vostedes, aquí nesta depuradora teñen 20 liñas, Rebeca, e as 20 liñas... As 20 están paradas, o sea, podedes velo que estamos totalmente parados. Caenos o corazón ao chan, só de velo. Estamos con Cuca. Cuca, hola. Podes contarlle a Galicia cantos anos tes? Teño 83, vou por 84. E levo nesto uns 60 anos traballando. Nunca recordo na miña vida semejante cousa. Está todo cerrado, todo. Porque antes incluso vinha algo de Portugal, pero ahora nin eso, creo que nin eso. E agora estou fora disso, pero vamos. Teño experiencia de toda a vida, de que ten habido riadas, por exemplo, Carril, cada 4 ou 5 anos había unha riada, pero carril puntual. Pero que aquí ahora é todo cerrado todo, non sei se están de acordo, se morreu de verdade todo, eso non o podo saber. Quédanos a esperanza de que isto poida recuperarse, Cuca. Más ou menos, pero máis ben mal que ben, digo eu, polo que eu vexo. Vexo que a min contame o meu neto, que dedícase agora a comprar e todo iso, e me di que iso cada día nas lonjas é unha pena. Ir ás lonjas é unha pena, porque non traen nada os mariñeiros para a terra, non nada. O sea que vexo un pouco futuro isto. Cuca, moitas grazas por atendernos. Nada. Rebeca, que é o que nos queda agora? Agora quédanos esperar e que nos den algunha solución. O sea, nós queremos solucións e o que queremos é traballar. Pois moitísimas grazas por atendernos. Xa ven que a situación nas depuradoras é crítica, compañeiros.